Fálase, do que se fala en praza.gal. Ola, dis que cando estreas algo case é máis difícil o segundo episodio que o primeiro, cando o entusiasmo e as boas sensacións case veñen de serie. Este é o segundo capítulo de Fálase, o primeiro podcast informativo de praza.gal, así que imos tentar que che interese cando menos tanto como o primeiro, ou se chegas directamente ao segundo, que che interese o suficiente como para teres interese no terceiro. Esta semana, en praza.gal, falamos dun traballador valente, dun histórico do naval ferrolán, loitador contra a ditadura e loitador tamén das causas das persoas enfermas de cancro por mor do amianto. Ele é Rafael Pillado, agora é unha das persoas que padecen a enfermidade e contóunolo nunha ampla entrevista en praza.gal. Pero antes, imos falar de cartos. Do que se fala en praza.gal. Lembrarás que houve un tempo no que agromaban aquí e acolá as oficinas bancarias, mesmo as oficinas dunha cousa a que lle chamaban caixas de aforro. Só en Galicia chegou a haber máis de 2.500 oficinas de bancos e caixas abertas ao mesmo tempo, pero dende hai anos cada vez hai menos. E nas que quedan, agás excepcións moi contadas, cada vez é máis difícil dar cadrado entre horas, requisitos ou comisións para poder facer o que antes eran xestións do máis normal, como pagar un recibo, facer un ingreso ou calquera outra desas cousas para as que agora hai que ir de 8 a 8:30 en día par, ser cliente premium, vaya vostede saber que máis. Pero, mentres todo isto pasa, o certo é que en Galicia hai máis cartos nos bancos ca nunca. Se observades a información que publicamos en praza.gal hai moi pouco tempo, poderedes ver que a liña dos depósitos bancarios sobe e sobe sen parar dende hai case 10 anos e que ademais pegou un subidón moi pronunciado durante os meses do confinamento polo coronavirus. O dato é destes que dan vertixe. Segundo o Banco de España, en Galicia había contra finais do 2021 algo máis de 70.000 millóns de euros en depósitos bancarios. 70.000 millóns. Concretamente, 73.848 millóns de euros depositados nos bancos. Antes da pandemia eran uns 67.000 aproximadamente, e a finais de 2012 esta suma, que conta tanto os cartos da cidadanía, digamos, do común, como das empresas e tamén das administracións públicas, andaban polos 50.000. Daquela, en 2012, hai 10 anos, cando en praza.gal empezábamos a camiñar, había outra diferenza moi notable cos bancos a respecto do que pasa agora. Eran tempos nos que os créditos bancarios aínda sumaban en Galicia máis de 60.000 millóns de euros. Chegaran a superar os 70.000 millóns nos anos da burbulla inmobiliaria, antes de que a quebra de Lehman Brothers pois o cambiara todo. Agora o crédito bancario en Galicia leva varios trimestres de subas, tamén impulsado polas medidas dos gobernos para paliar a pandemia, pero aínda así non chega nin de lonxe os 50.000 millóns, sempre segundo os datos do Banco de España. Queres saber os movementos da súa conta? Ou se lle aboaron a súa nómina este mes? Ou como domiciliar os seus recibos? Pois saiba que en Caixa Ourense non pechamos nunca. Marco 24 24 24 e terá toda a información que precise. Servicio 24 horas en Caixa Ourense. Temos o que che fai falta. Préstamo persoal Caixa Galicia. Non pagues ata 2008. Queremos nos que aprenden hoxe e nos que nunca deixan de aprender, nos que traballan e nos que queren traballar, nos que crean oportunidades, nos que as buscan e nos que pensan que cada día é unha nova oportunidade. Queremos nas persoas en un futuro onde todos temos algo que aportar, onde todos temos un lugar. Sexa cal sexa o teu, ti formas parte de Caixa Nova, porque queremos ser a caixa de todos e a de cada un. Caixa Nova, a caixa de todos e cada un. Unha parte importante daquelas cousas que antes se podían facer nas entidades financeiras e que agora xa non, sucedía no tempo no que nos medios de comunicación soaban anuncios como estes que vimos de escoitar.
Dirasti, daquela non existía internet e, polo tanto, non se podían facer operacións por internet. Sen dúbida. Este é un factor que influe moito, ademais, pero con matices. Un dato. No ano 2020, o primeiro afectado pola pandemia, o 67% da poboación galega de 16 a 74 anos fixo algunha operación bancaria a través de internet. Pero entre a poboación maior de 75 anos, esa proporción apenas superou o 7%. En Galicia, a poboación maior de 75 anos son 371.000 persoas, case 146.000 homes e algo máis de 225.000 mulleres. A desaparición das caixas de aforro, das que foran as grandes caixas de aforro galegas, foi clave na perda de servizos financeiros e bancarios e tamén na moi importante caída do número de sucursais abertas, coa consecuente perda de servizos e tamén de emprego. Analiste, compañeira de Praza.gal, achéganos uns cantos datos máis a este respecto. Mentres o volume de cartos depositados nos bancos non deixa de medrar, as mesmas bases de datos do Banco de España deixan claro que en Galicia hai cada vez menos oficinas bancarias, ata o punto de que os datos máis recentes din que estamos a piques de baixar das 1000. O último dato disponible, de finais do 2021, sinalaba que quedaban 1096. Isto significa que non había tan poucas oficinas de entidades financeiras abertas en Galicia dende 1974. Esta non é a primeira vez que en Galicia se reduce o número de sucursais, pero sí a máis acelerada. Desde os anos 70 do século pasado aumentaron prácticamente sen pausa e así continuou sucedendo ata 1999. Foi daquela cando chegou unha fusión que neses anos tivo efectos moi significativos. Co impulso nada disimulado do goberno galego da época, Caixa Vigo e Caixa Ourense fusionáronse e, case a continuación, foi incorporada á operación a Caixa de Pontevedra. Nacía Caixa Nova e durante un tempo notouse unha diminución notable de oficinas, de case 2.500 a finais do ano 2000 a prácticamente 2.300 un ano despois. Pero eran anos de alegrías inmobiliarias, de crédito barato, de excesos financeiros e pouco despois o número remontou ata volver a superar as 2.500 no ano 2008. Despois chegou a crise financeira internacional e as que eran as dúas grandes caixas galegas da época, Caixa Nova e Caixa Galicia, comenzaron a súa conta atrás ata deixar de existir. Efectivamente, comezaron a súa conta atrás porque dende o ano 2009, o que daquela era o novo goberno da Xunta, presidido por Alberto Núñez Feijóo dende abril daquel ano, despois de que o Partido Popular gañase con maioría absoluta as eleccións que se celebraran o 1 de marzo, decidiran apostar con total claridade por fusionar Caixa Nova con Caixa Galicia, que foran as dúas grandes entidades que quedaban. A Xunta defendía que esa era a única fórmula posible para manter unha entidade financeira solvente e galega. Solvencia e galeguidade repetiuse moito naqueles meses e naqueles anos. Para fortalecer esa posición política, o 30 de decembro de 2009, o Consello da Xunta aprobouse en facelo público destinar 1 millón de euros a pagar un informe da consultora KPMG sobre a fusión. Anos despois saberíamos que o documento ían pagar as propias caixas, pero que non acabaran de poñerse de acordo e que asumira os custos, ese millón de euros, a propia Xunta. Pouco despois, en xaneiro de 2010, o goberno galego anunciou ante a prensa que o que fixera KPMG era unha auditoría que avalaba a fusión, aínda que realmente nin era unha auditoría nin avalaba a fusión. Así o resumiu en 2018 no Congreso dos Deputados Francesc Guibert, un dos executivos da consultora que estivo ao cargo do traballo e que foi convocado á comisión de investigación que abordou o rescate bancario en todo o Estado. Nuestro informe en ningún caso era una auditoría de cuentas. Las auditorías de cuentas, las entidades ya tenían sus auditores. En un mes teníamos ya suficientemente trabajo como para empezar a cuestionar cosas que ya estaban hechas. Nuestro trabajo tampoco constituía una recomendación sobre si recomendábamos fusionar o no fusionar. Nuestro informe, en ese sentido, era factual. Es decir, simplemente decíamos: se han hecho unos trabajos, se han obtenido unos resultados, pero esos resultados están en línea con los que se están obteniendo en otras fusiones que hoy en día se están acometiendo y se están autorizando. Sí es cierto que dentro de nuestro informe hay un momento donde recomendamos la absorción de Caixa Galicia por parte de Caixa Nova.
A verdade é que 5 anos antes o propio Guibert xa explicara prácticamente o mesmo ante o Parlamento de Galicia nunha comisión de investigación sobre a fusión das caixas que, por certo, como vos contamos en Praza.gal, estivo conxelada durante 5 anos, abriu e reabriu e a día de hoxe aínda non pechou. Aquela entidade fusionada chamouse brevemente Nova Caixa Galicia, despois tivo que ser reconvertida en banco polas exixencias das novas leis estatais e chamouse Nova Galicia Banco, que foi rescatado con case 10.000 millóns de euros e deses 10.000 millóns, segundo o Banco de España, apenas foron recuperados 1.000. Eses 1.000 millóns foron os que lle custaron ao Banco Venezolano Banesco quedar con Nova Galicia Banco, e todo demais. Despois tamén desapareceron en diferentes absorcións ou fusión outras entidades como Banco Gallego ou como histórico Banco Pastor. Podedes ver en Praza.gal un gráfico interactivo no que percorremos todo ese mapa de entidades financeiras con sede en Galicia ata que en rigor só quedou unha das preexistentes, a actual Caixa Rural Galega. Do que se fala en Praza.gal. En Ferrol, un bon día do ano 99 ou 98, non estou seguro, pois me entero da morte de un compañeiro que estaba no tipo de transporte de materiales, non? E entonces, o día que me entero que morreu, empezou, e o resto da xente que estaba traballando directamente con amianto, pois os que non estaban mortos estaban a punto de morrer. A cuestión é que me chamou a Madrid, como que foi un dirixente histórico de Conxos Obreras, Julián Ariza, entonces lle digo, oye, está pasando isto, y no sabemos explicarnos qué es lo que pasa. Entonces me pongo en contacto con el responsable que levaba todos los temas de amianto por España Adiante. Un dirigente de Conxos Obreras sensato, con as cousas moi claras, sabendo que o amianto estaba destrozando por todas partes, e entonces falo con él e explica el amianto. Quen fala é Rafael Pillado, histórico traballador do Naval Ferrolán, un dos fundadores das comisións obreiras no vello estaleiro da Bazán, loitador contra a ditadura, participante nas históricas movilizacións do 10 de marzo de 1972, encarcerado polo franquismo dende aquela ata 1976, un histórico do sector. E neste fragmento vimos de escoitar como comezou a loita por evidenciar, por denunciar os efectos que tivo para o persoal dos estaleiros ter que manipular o amianto durante tanto tempo sen as medidas de seguridade axeitadas. Eses efectos traducíronse en moitos cancros, como o que agora padece o propio Rafael Pillado. Decidiu facelo público para sinalar os responsables do que define como asasinatos silenciosos e contoullelo a Marcos Pérez Pena nunha entrevista para Praza.gal. Moi boas, Marcos. Boas, David. Ti estiveches con Rafael Pillado en moi poucos días, non sei como o atopaches na entrevista e tamén na grabación, mémolo, pois digamos, moi enteiro, moi firme nas súas conviccións, inda que agora pois tamén estea falando pois de si mesmo, non? Sí, pois realmente a imaxe que deu na entrevista e que dá públicamente, penso que a sensación que ele está tendo por dentro. El recoñece que foi unha certa sorpresa a súa enfermidade, porque xa pasaron moitos anos dende que deixara a empresa e dende que traballou en Bazán, pero enteiro sí que estaba. El é un home moi afeito a todo tipo de loitas laborais, pero neste caso tamén unha loita persoal, supoño que a posesión vai por dentro, pero el quere facer desta enfermidade tamén, en certa forma, un alegato e unha forma máis de loita, non? Para visibilizar a súa situación, que é a de moitos milleiros de afectados, non só en Ferrol, non só en Galicia, senón en todo o Estado, é unha denuncia do que sucedeu durante moitas décadas en moitas empresas e do que seguen a pasar moitos enfermos e enfermas. Nesa entrevista precisamente contounos como foi o momento en que recibiu o diagnóstico e menciona justamente pois que, digamos que de alguna maneira xa non contaba precisamente pois polos anos que pasaran. Eu estaba pendiente de operarme unha destas inguinales, entonces xa fixen todo o recorrido con todos os elementos e o último paso me dice, temos que parar porque tes no pulmón dereito aparece líquido. Bueno, empezas a pensar que joder, porque a diferencia de moita xente eu sei o amianto que tragamos e eu sei, diríamos, as consecuencias que suele ter. Que pasa? Que eu estaba un pouco fiado no seguinte: os técnicos que falan do tema do amianto falan de, diríamos, latencia no corpo entre 15 e 30 anos. Eu xa levo 62. Sí, dicir, Pillado traballou
4 décadas prácticamente en Bazán, como moitos traballadores estivo comendo amianto, como el di, durante esas 4 décadas, realmente, non? Dende que ele entrou como aprendiz con 15 anos, ata que el xa deixou a empresa no 99, porque lembremos que o amianto non se proíbe en España ata ano 2002, ainda que seguramente xa nas últimas décadas o seu uso era menor. Pero aqueles traballadores dos hosteleiros, pero tamén da construcción e de moitas outras empresas, estiveron durante décadas traballando directamente con este material. E tamén o conta na entrevista, e ti tamén na propia introdución o lembras, que a súa loita e o seu compromiso coas persoas que padecen este problema está moi ligada á súa loita antifranquista, ¿no? Porque, de feito, hai intereses, e ele identificaos tamén na orixe de utilización destes materiais, como o réxime mirou para outro lado, que empresas estaban vinculadas. Digamos que as súas dúas loitas conflúen moi claramente, ¿no? Sí, ademais coincide, dentro dun mes imos estar celebrando o 50 aniversario, non, dos feitos do 72 en Ferrol. Ele está moi implicado nesa conmemoración, estivo moi implicado, obviamente, nos propios feitos, non, porque era un dos grandes líderes das comisións obreiras e dos traballadores do hosteleiro nese momento. El liga as dúas situacións. El mesmo di que nese ano 72 eles non eran conscientes do amianto, non protestaban contra o amianto, non? Pero sí que protestaban e demandaban mellores condicións laborais e de seguridade da empresa. En xeral, el lembra que o feito de que se usase o amianto dunha maneira tan estendida, non? Nos hosteleiros e en moitas empresas en Galicia e no Estado, tiña moito que ver coas políticas do réxime, non? É dicir, el menciona en varias ocasións da entrevista os acordos entre franquismo e a Banca March para a introducción do amianto en España a través de Uralita, non? É dicir, falamos do amianto nos hosteleiros porque evidentemente o seu uso aí era masivo, non? Dentro dos barcos, pero non hai que esquecer que en moitos edificios construídos nesa época hai amianto. En todos estes tellados, non, no que vemos Uralita, non, que se está vendo en moitísimos lugares de Galicia, hai amianto, non, porque basicamente era un illante moi usado neste momento. Como traballador e tamén como activista a prol dos dereitos do persoal que sufriu este problema, el ten moi claro onde estivo a orixe do contacto no momento en que empezaron pois a pescudar, non? El ten claro que isto se remonta dende o comezo que entraban a traballar nos estaleiros e cales eran os materiais perigosos tamén. Eu traballei desde os 15 anos, entrei de aprendiz, aos 4 anos me fixeron operario, os 2 últimos anos de aprendizaxe xa estábamos a bordo e o problema noso é que en esos momentos eses barcos cargados de amianto pois estaban en reforma. Entón, reforma quería decir sacar todo o que había e reemplazalo por maquinaria, digamos, propulsión, todo novo. Entón, chegabas ali, estabas axudando o operario e o operario mellor estaba sacando xa unha peza, un aparato, e ti ibas, collías o coitelo, en un tubo vertical, cortabas o amianto, despanzurrabas o amianto, un amianto xa jodido polas temperaturas que pasara, o sea, máis jodido aínda que sendo novo, e ti ibas trajando todo aquilo sin saber exactamente que pasaba. Nos tiñan absolutamente oculto o problema. E así cho comentou tamén na propia entrevista, non? Agora vimos escoitar este pequeno fragmento que era entrar a traballar no estaleiro e o contacto era continuo, non? Co amianto. Sí, eles, supoño que en xeral nesa época non había moitas condicións de seguridade, non? E tampouco con isto. É certo que nos primeiros momentos probablemente nin a propia empresa coñecía, non? Isto fose coñecendo ao longo das décadas, pero sí que el denuncia, venían denunciando de forma recurrente, non, nos últimos anos, que chegando a un punto, non recordo agora o ano exacto, non? As empresas e o Estado sí que empezaron a ser conscientes de que algo podía haber aí, non? É dicir, de que o amianto, dende logo, non era un material moi seguro. Ainda así, seguiuse utilizando. Non nesta entrevista, non? Pero recordo algunha outra entrevista con traballadores afectados polo amianto que comentaban que neses barcos ou que esas naves, non, nos que se traballaban nos asteleiros nos anos 50, 60, 70,
o amianto flotaba no ambiente, ¿no? O amianto son fibras, ¿no? Que sobre todo unha vez que está desgastado se quita, se racha, queda flotando. Eles respiraban ese amianto. Facían bolas con as tiraban uns aos outros, non? Xogando, dormían riba del, sentaban e comían riba del, non? É dicir, era algo que estaba continuamente presente. E, de feito, tampouco sabe nesta entrevista, pero é moi interesante comentalo, non? É dicir, a maior parte dos afectados polo amianto son homes, non? É dicir, nesas empresas o traballo masculino era mayoritario, pero hai afectadas mulleres, non? Algúnas polo contacto directo nas empresas, pero moitas as que eran as mulleres, as donas deses traballadores, porque ao chegar a casa co vestiario, non? Co mono de obra, co mano de bazán, elas, o lavalo, tamén aspiraban esas fibras, non? E moitas tamén sufriron esa enfermidade polo amianto en forma de cancro, e cancro case sempre mortal, non? Porque os mesoteliomas son moi fastidiados e case sempre teñen unha esperanza de vida moi curta. É moi significativo, contábamolo tamén hai uns poucos días en Praza, que se vemos o mapa do cancro, non, que se publicou hai poucos días e que traza pois a prevalencia da morte pola enfermidade en diferentes puntos de España e Portugal, se poñemos o foco en Galicia e ampliamos, non, as zonas industriais, Ferrol sae aí, tamén sae, a Ría de Vigo e outros puntos, tamén aí vemos esa conexión, non, coa cuestión do amianto. Sí, durante moito tempo eses datos estaban aí, é dicir, os médicos en Ferrolterra, e supoño que en outras comarcas, sabían que había unha maior prevalencia de cancros de pulmón e demais. Ao principio achacábase de forma inocente en algúns casos, en outros non de forma tan inocente a ligazón co tabaco, por exemplo. Fumábase moito e moita xente tiña cancro de pulmón. Tamén había casos de xente que non fumaba e tiña cancro de pulmón. Pero sí que, dende logo, había unha maior incidencia da enfermidade entre traballadores e extraballadores dos asteleiros e outras industrias. Eu lembro, como ferrolterrán, digamos, cando se empezou a coñecer todo isto, non? Cando empezan a facer esas primeiras denuncias, no 99, 2000, 2001, pillado e protagonista directo, foi unha gran conmoción na comarca, non? Porque, digamos que, casi tirando un pouco de tópico, todo o mundo tiña algún coñecido que traballaba ou traballara nos asteleiros, algún familiar, algún veciño, e moitos deles morrían ou estaban morrendo por cancros de pulmón. E claro, moita xente abriu os ollos nese momento e ligou as dúas cousas, por fin. Máis alá da súa situación persoal, Rafael Pillado, nesta entrevista, que el xa di que quere facela pública tamén, como unha parte dese activismo, se quere, el ten claro que compre lexislar, que compre incluso abordar esta cuestión integralmente a través da lei, pero tamén que segue sendo moi importante denuncialo, e ele explica por qué. Evidentemente, se entra en vigor a lei, estás en mellores condicións, pero o problema sigue sendo o mismo, que mentras unha familia pense que se fala de eso, oi, mi madre querida, pode haber unha lei, pero que a lei na práctica non se aplique porque os afectados descoñecen ou non se mobilizan ou non reclaman, a madre que me pareu. E entonces, por que eu digo non quero que a miña enfermedade sea clandestina? Sencillamente porque estou intentando tirar da xente que está afectada e transmito ademais a idea seguinte: unha persona afectada de amianto, o mellor que pode facer é que conozca esa realidade o conxunto da sociedade. A mellor defensa está no conocimiento da sociedade. A ocultación é sempre un elemento que beneficia aos responsables das mortes. Entonces, bueno, por eso plantexo a necesidade da denuncia. Das súas palabras neste corte da entrevista tamén podemos deducir que el tamén pon un pouco o foco en que non hai que ter vergoña, non? En que é importante que a xente saia a luz e que identifique a doenza con esta cuestión laboral, que non quede nas casas, non? Sí, el mesmo di que moitos compañeiros e amigos pois foron morrendo en silencio nas súas casas, non? No momento en que lles diagnosticaban este cancro, cunha supervivencia dun ano ou uns poucos meses, un pouco máis dun ano, simplemente quedaban na casa e ian morrendo. El non quere isto, el quere todo o contrario, quere facelo público e denuncialo. Esta vergoña da que fala el, supoño que é un tema persoal, pero tamén vai ligado a
non só a vergoña, senón esa negativa a facer o público e a denunciar as propias dificultades, non? Que foron atopando en así o fixeron, porque realmente nestes últimos anos moita xente que sí denunciou ou que sí entrou en procesos judiciais contra as súas exempresas, viuse obrigada a unha peregrinaxe, moitas veces sen resultado positivo por xulgados, a base de recursos e demais, non? É dicir, moitos familiares, xente que xa morrera, non? É dicir, cando pelexou contra as antigas empresas na procura de unha indemnización por aquilo que pasara ou dun simple recoñecemento, non, da empresa, viron ser un labirinto judicial que non lles compensou, non? E por iso ele tamén fai esa reivindicación de non só de facelo público, senón tamén evidentemente de que haxe unha lei integral que protexa aos afectados, que recoñece esta indemnización e que recoñeza a súa enfermidade como enfermidade laboral e que facilite un pouco a vida. Sobre como afrontar o final, unha vez que se constata que a doenza existe, que é unha doenza pois tan agresiva e con unha expectativa de vida pois tan limitada, ele tamén ten claro, non? Como afronta o final da súa vida, e contoucho tamén na entrevista dunha maneira pois, un pouco crúa, se se quere, non? Pero tamén dunha maneira moi clara, non? Escoitamos e comentámoslo. A miña disposición é que todo o que poida facer o vou a facer. E por tanto, o día que me toque, pois ese día será o último suspiro, pero sempre desde a convicción pois de haber transitado pola vida pois de forma honesta e ademais, poñendo todo o que tiña encima da mesa, non? E pois a estas alturas me sinto moi reconfortado con todo o que me chegou, que, sigo conservando o meu compromiso con o mundo do traballo, vou a facer todo o que poida e, evidentemente, hasta onde poida. Sorprende, non? Que unha persoa pois tan rexa e con unha trayectoria tan intensa pois estea contando desta maneira, digamos, tan clara, pois que está no final da súa vida, pero que non vai calar ata que as forzas lle permitan seguir facendo, non? Sí, a verdade é que Pillado demostra moita fortaleza, non? Na entrevista, falando con el, eu creo que hai moitos anos de sindicalismo, de loita obreira, de loita de todo tipo, el mantense firme, non? Niso. Sí que é certo que na propia entrevista, en algún momento, deixa entrever que, evidentemente, ele é unha persoa e está pasando por un mal momento. El recoñece que, por exemplo, hai moitos colectivos en toda Galicia que o están convidando a falar deste tema e tamén do 50 aniversario do 72, e en cambio a súa familia o que lle pide que quede na casa, máis que nada para estar con el, non? Nos meses que lle quede de vida. El recoñece que o objetivo, non? Que ten de dedicar estes últimos meses a denunciar todo iso, o que máis lle pesa é a súa familia, evidentemente. O que máis lle pesa de marchar é non volver ver os seus fillos, os seus netos, como calquera persoa, non? Pero móvese un pouco entre esta fortaleza, non? Que sempre demostrou e o medo e a pena, evidentemente, que ten. Pero, dende logo, eu creo que vai ser fiel a ese objetivo, non? Que afirma na entrevista e esa denuncia que quere facer nestes meses. Pois en Praza.gal está esa entrevista íntegra con Rafael Pillado. Seguiremos pois pendentes, non, de como evoluciona, e tamén seguiremos pendentes dos actos en torno ao 50 aniversario dos feitos do 72 en Ferrol. En Praza seguímolo xa dende hai tempo, e este tamén é un bom momento para ver aquela loita e as loitas como esta, non, que emerxeron pois dese sindicalismo do naval ferrolán. Marcos Pérez Pena, compañeiro da redacción de Praza. Moitas grazas. Grazas, David. Co exemplo vital de Rafael Pillado despedimos este segundo episodio de Fálase. Se te interesou, convidámoste a que escoites o seguinte. As socias e socios de Praza poden escoitar o podcast un pouquiño antes. Se aínda non és de Praza, pero queres selo, podes pasar por praza.gal faite de Praza, praza.gal faite de Praza, e agradeceremos moitísimo. Este e todos os capítulos están en praza.gal, nos perfis de Praza en Twitter, Facebook e Instagram, e tamén en Podgalego. Ata o vindeiro Fálase. Do que se fala en praza.gal.